23 agrupacións musicais e 32 establecementos hostaleiros tomarán parte na quinta edición do Pasabares do Carme do Castelo que se celebra na Pobra o sábado 18. A Comisión de Festas, en colaboración co Concello, recupera así esta cita que levaba 3 anos en celebrarse por mor da pandemia. Ben chea de música, de bo ambiente, de diversión, cunha colaboración creo que moi exitosa tanto por parte dos bares como dos grupos. Creo que poden estar contentos, hai 23 grupos e 32 bares, co cal, bueno, esa mestura vai facer un día de festa pois moi agradable para todas as veciñas e veciños da Pobra do Caramiñal, pero tamén da comarca ou de Galicia. Todos os grupos sairán ás 8 da tarde da Carpa do Castelo e distribuiránse polos distintos locais hostaleiros que animarán coa súa música. Tanto as agrupacións como os bares participan na iniciativa de xeito desinteresado. Os grupos van a ir por os bares a tocar e depois nos bares pois, van a agasallar con un pincho e unha consumición aos grupos que van tocar. E así é o tema logo. Van tocar e no bar que tocan lle poñen unha bebida e un pincho. E depois a colaboración para nós veñen a cero patatero, non cobran nada e bueno, e agradecerlle profundamente porque eso e ven xente de fora, xente de Muros, xente de Lugo, xente de Santiago, xente de Noia, bueno, de todas as comarcas daqui do Barbanza, todo Barbanza, Rianxo, Queiruga, Porto do Son, Ribeira, Palmeira, quer dicir que é un programa moi completo, moi variado e completo, e ademais que vai a ser un día precioso. A xornada rematará cunha foliada libre para aqueles que aínda queiran continuar a festa.